que non rematamos esta amenaza ás mulleres galegas que empezaron cun poema de Rosalía? Adiós río, adiós fonte, adiós regatos pequeños, adiós pista do meu follo, non secando, non veremos. Miña terra, miña terra, terra onde meu criei, Portiñas que quero tanto, Figueirinha, que plantei. Facémoslo porque non facemos, neste caso, sí. Sergio, tío, faz por... Por Art for Them, xa o dixemos antes, eu creo que todo o mundo xa o sabe, o importante é que estamos todos apoiando unha cada unha. Art for Them é unha enfermedade, enfermedade de Den. Hai unha asociación en Galicia, que son xa 4 familias que por fin xuntáronse. O Rei Centolo está axudando, porque Hugo un dos rapaces que ten esta enfermedade, sí. É unha artistiña, entón fai camisetas, fai de todo. E entón metedevos na páxina de Art for Den, a asociación galega, a xudade como que irades, mandando cariño, mandando bicos, comprando camisetas ou como borde a gana, como máis importante que saibades deles. Moi ben, Art for Den, que aí estamos apoiando, neste caso, coa candidatura de Sergio Pazos.